Imos falar agora deste 3 de xuño, que tamén o Día Mundial do Donante, e temos aquí connosco Alfredo Saborido, que é o vicepresidente de Alcer na provincia da Coruña, Asociación de Loita contra as enfermidades de Ril. Que tal, como estamos, Alfredo? Benvido. Que tal? Moi bo día. Ves moi ben vestido, eh? A ver, sí? conta ti que pon aí nesa camiseta que levas. Pois nesta camiseta pon dos lemas que utilizamos, un deles é doar e doado, que é un xogo de palabras en galego, e outro deles é este que levo na camiseta, que é sen doantes non hai trasplantes, que é unha realidade. Que é unha obviedade, ¿no? Como dirían os rapaces agora, obvio. Obvio. Literal. Pero bueno, é que non é tan sinxelo todo, porque estabas me comentando que dende a pandemia subiron as negativas familiares. Ou seja, que é un tema que non podemos dar por descontado, aínda que sempre presumamos de que España está a cabeza en doazóns, en doantes. Non podemos negar que estamos a cabeza, non podemos negar que temos que para necesitar un trasplante estamos na mellor no mellor lugar do mundo para chegar a recibilo e para ser tratado, pero non podemos olvidar pois que para que eso se manteña así hai que facer moito traballo, non? Hai que facer moita campaña de sensibilización, e sobre todo hai que romper moito mito que moitas veces temos na cabeza de como é, non? De como é un proceso de trasplante, do que implica a doazón, non? A doazón ao final é un dos actos máis solidarios e máis altruistas que se poden chegar a dar. Habitualmente a poboación xeral non está acostumada a chegarse, non? Afortunadamente, ao ámbito máis sanitario. Eu creo que na pandemia tocounos moi duro a todos e a todas, e de algún xeito pois quixemos nos anos posteriores quitarnos todas esas mascarillas de enriba, non? E quitarnos ese lastre de enriba. Eu creo que ese lastre, pois de alguna forma, pois tamén ben reflexado nestas estatísticas, non? Que nestes momentos nos implican 10 puntos por riba do que estaban aí 6 anos. Pero a que se pode atribuir? Pois eu Porque a pandemia é unha data, é o 2020, son moitos meses de restriccións, pero que ten iso que ver con decir no a unha doazón? Bueno, cando dicimos que non a unha doazón, habitualmente é porque se lle está preguntando a unha familia, a un familiar, nun momento especialmente complicado, que cando perdemos un ser querido, estamos preguntando que queremos facer con eses órganos. No momento no que se pregunta, vamos dicir que non é o mellor momento para preguntar, senón que é o momento no que hai que preguntar. Pero que quere dicir que non sexa o mellor momento para preguntar? Que non sexa o mellor momento para preguntar quere dicir que cando estamos mal emocionalmente, o mellor non é o mellor momento para decidir, non? Eu entendo que hai cousas que temos que decidilas previamente, non? A min gostame moito poñer os exemplos en positivo tamén, porque en positivo quero dicir, cando facemos educación sexual, por exemplo, cando é o momento de tomar decisións importantes, tipo imos casarnos ou imos hipotecarnos, cando estamos namorados de que nos acabamos de coñecer, ou cando xa temos algo, non? Porque o mellor esa droga do enamoramento non nos permite tomar decisións, pois digamos que o máis sensatas. Cando decido que imos utilizar anticonceptivos, antes ou despois de estar excitados ou excitadas. Eu entendo que hai decisións que teñen que ser traballadas pedagóxicamente antes, ou incluso cando imos tomar unhas copas, o sea, cando decidimos que collemos o coche ou non collemos o coche si bebemos. Eu entendo que esa é unha decisión que ten que ser antes de, non? Isto se o levamos ao momento, porque todo isto son emocións, Entón, todo isto é xestión de emocións. Se isto levamos a un momento no que emocionalmente acabamos de perder un ser querido, o mellor non tomamos a decisión que queremos ou que poderíamos pasar polo filtro da razón, non? Bueno, vos exemplos, os que pon Alfredo para falar da necesaria planificación, claro, de falar as cousas, de telas faladas na casa, que isto é importante moitas veces. Bueno, vos estades centrados no RIL, hoxe o día do doante con carácter xeral. No caso do RIL, afortunadamente, podese doar entre vivos, tamén no caso do fígado, e sen límite de idade, prácticamente, porque antes tiñamos aí unha idade máis ou menos na cabeza, pero agora non. Non, mirade, hoxe estamos aquí en Santiago, estamos na Praza do Toural. É unha das cousas que moitas veces cando nos achegamos hai moita xente que nos di non, pero xa non teño idade para. Nestes momentos non hai idade para doar. É dicir, isto é como amor, non hai idade para amar.
A comparación creo que é moi xusta, porque quero dicir, non é únicamente romántica, sino que creo que é moi xusta e moi axustada e moi acaída, porque precisamente a doazón é un acto de amor, pero non é un acto de amor a unha persoa, sino que é un acto de amor social, é un acto de entrega a sociedade, non? Ata hai uns anos a idade para doar eran os 65 anos, por eso queda un pouco esa historia de que non podemos doar, non, a partir dos 65. Sabemos de casos de xente a día de hoxe que está doando con 80 e pico anos, incluso con 90, creo que había un par de anos que se chegou a doar. Evidentemente ese órgano para quen irá? Pois para unha persoa que teña tamén unha idade avanzada e que o precise. Bueno, celebramos hoxe, divulgamos hoxe, como decías, estades na Praza do Toural ata as 6 da tarde, para a xente que se quera chegar. En Santiago, na Praza de Armas en Ferrol, no Obelisco en Coruña. Pero tamén é un día reivindicativo, porque credes que o procedimento todo pode ter marxe de mellora. Falemos no caso dos que agardan por un órgano, que aspectos do procedimento pensades que se poden mellorar e que reclamades nesta edición do Día do Doante? Este ano, dende a Federación Alcer Galicia, estamos sacando pois unha reivindicación que ten moito que ver ca información ás persoas afectadas, neste caso por enfermidade renal, pero entendo que todas as persoas afectadas por unha patoloxía deben de ter o dereito de estar informados da súa situación, non? E o proceso de trasplante é un proceso complexo, non é un proceso únicamente de estás en lista ou non estás en lista, sino que hai toda unha batería de probas que facer, hai toda unha serie de requisitos, hai todo que complican bastante, digamos, que todos os procesos iba a dicir clínicos, pero entendo que tamén burocráticos, porque non os podemos separar un dos outros, non? Pero sí que hai unha necesidade potente de que as persoas que están en tratamento renal sustitutivo, é dicir, que os seus riles non funcionan, viven grazas a un tratamento renal sustitutivo, neste caso é diálise, que teñen a posibilidade de ser trasplantadas, que estén correctamente informadas de en que situación con respecto a estar en lista ou non estar en lista de espera están. E despois, por outro lado, que, bueno, isto que moitas veces poñemos a queixa enriba da mesa de que as citas e demais, todo o que son as listas de espera, non? Pois as listas de espera ás veces tamén afectan directamente as probas, non? Hai probas, por exemplo, de radioloxía que se extenden especialmente para unha persoa que este agardando un trasplante e que pode afectar directamente pois a eses tempos de espera, non? Xa non tanto ao tempo de espera do trasplante, sino o tempo de espera de inclusión en lista, precisamente para ter toda a batería de probas realizadas. Esas esperas para as probas poden frustrar un trasplante? Poden frustrar o trasplante dun órgano que eu levo agardando moito tempo? Podría ocurrir eso? Vamos dicir que canto antes se axilicen as probas, pois entendo que antes estaremos en disposición de poder recibilo, de entrar en probas. Eso sí que xa son cuestións clínicas, non? Nos referímonos especificamente ao que ten que ver cos tempos de espera, non? Que entendemos que a un colectivo que ten a posibilidade de recibir un trasplante se lle deben de acortar que os tempos de espera deben de ser máis cortos, sen dúbida. Canta xente hai recibindo diálise na nosa área sanitaria? Non sei se tedes os datos máis ou menos. Canta xente agarda por un trasplante? Temos os datos. Na nosa área sanitaria hai ao redor de 300 persoas, por facer números redondos en tratamento de diálise. Tamén moitas veces cando falamos de enfermidade renal crónica pensamos que únicamente son as persoas que están en diálise, pero aquí hai moita xente. Aquí hai xente que xa lle dixeron que os seus riles non están ben, hai xente que está en prediálise que pode ser moito tempo, non? É o que hoxe en día se chama enfermidade renal crónica avanzada, é dicir, é todo o anterior a, e que con moitas pautas nutricionais, con moito acompañamento de psicoloxía, con moito cambio de hábitos de vida se pode prolongar moito o tempo de entrada en diálise. E o obxectivo que hai a nivel sanitario, a nivel social, é que incluso
puideran chegar a puidésemos, o ideal sería que puidésemos incluso non pasar por tratamento de diálise as persoas que teñen opción a trasplante. Que apoio psicolóxico necesitan as persoas que agardan por un órgano, que agardan un trasplante? Ti, bueno, traballas para Alcer agora menos, agora, pero dende hai moitos anos, pero és unha persoa trasplantada, viviches esa situación. Ademais da chamada de teléfono que diga, mira, podes vir que temos algo para ti, que apoio necesitan ese camiño, nesa garda? Pois mira, sobre todo teno. Evidentemente hai unha serie de acompañamento que precisan as persoas con enfermidade renal en todos os seus procesos, que quen o está prestando neste momento, entendo que somos o terceiro sector, somos as asociacións, como poden ser, temos unha cobertura importante clínica, cando digo importante digo moi válida, clínica da parte clínica, da parte sanitaria, pero despois hai unha parte sociosanitaria que está sendo abordada única e exclusivamente polo terceiro sector, como pode ser abordaxe da psicoloxía, da terapia ocupacional, do traballo social, etcétera. Entón, sí que é importante que teñamos en conta que a enfermidade renal crónica pasa por tantos estadios que o acompañamento pode ser moi, pero que moi distinto en cada un deles. É dicir, por exemplo, non é igual abordar o que é un diagnóstico inicial, é dicir, que te digan que tes unha enfermedade renal crónica, que o mellor precisas dun trasplante, ou abordar, por exemplo, a unha persoa que está esperando dun trasplante, que non sabe se está en lista de espera ou non, que non sabe a hora de afrontar como plantexar o seu proxecto de vida, pois non vai ser o mesmo si estou nunha lista de espera de trasplante, si non o podo estar, non vai ser o mesmo. Por exemplo, que preguntabas especificamente do impacto psicolóxico. Hai uns anos realizamos un estudo entre as provincias de Coruña e Pontevedra, dende Ferrol a Vigo, de persoas que estaban en tratamento domiciliario de diálise, en tratamento hospitalario de diálise, e persoas trasplantadas. Era curioso como, evidentemente, o impacto psicolóxico na hemodiálise hospitalaria era alto, pero nas persoas trasplantadas tamén. Nas persoas trasplantadas hai unha vivencia constante da espada de Damocles, non? Bueno, ao final hai unha toma de inmunosupresores todos os días que teñen moitos efectos secundarios, e os trasplantes afortunadamente están aí, funcionan, manteñen os proxectos de vida, pero tamén hai outra realidade, e é que os trasplantes non son para sempre, os trasplantes teñen un tempo de vida. Entón, pois as persoas trasplantadas vivimos sabendo que en algún momento ese órgano trasplantado vai fallar, imos ter que volver a diálise, polo cal isto implica que en moitos momentos precisemos ser acompañados e acompañadas por compañeiras profesionais que nos axuden a vivir con enfermidade renal. Alfredo, se nos achegamos á Praza do Toural, xa podemos facernos do antes ou temos que facer outro trámite? Que facer a xente que poda estar escoitando e hoxe diga, mira, dou o paso, deixo isto por escrito? Se nos achegamos hoxe, imos ter información de todo, imos poder irnos cun carné, nos facer a solicitude dun carné, imos estar ata 6 da tarde, achegádevos para facer o voso carné, vale? Este carné é un carné que se fai dende Alcer, se envía ao Sergas, e o Sergas nos manda o carné ao noso domicilio, pero o carné sirve para unha cousa, o carné sirve para chegar a casa e dicirlle a miña familia a miña vontade. O carné non ten ningunha vinculación legal, vale? Pero sirve evidentemente para que eu poda manifestar, e digamos que é un carné activista. Exacto, vale? Non é pouco non chegado o momento. É moito, porque hai unha relación directa entre o que as familias deciden e o que as persoas teñen expresado. Por qué? Pois porque é moito máis sinxelo tomar unha decisión difícil cando a persoa expresou a súa vontade, non? Pero despois temos outro documento que sí que é
temos outro documento que é perfectamente válido e perfectamente legal, que é o documento de instruccións previas, que se fai nos departamentos de traballo social dos hospitais e de moitísimos centros de saúde, onde podemos incluir que tipo de cuidados podemos ter cando non temos capacidade de decidir e ao mellor non estamos ben, ou todo o que ten que ver ca doazón de órganos, tanto se quero doar como se non quero doar. Eso vai anexo a nosa historia clínica e non se abre ata o momento no que é necesario. Pois, en la que ás veces sexa difícil, non está mal poñer a cabeza nesas cousas. Parabéns polo traballo, Alfredo, e graciñas por vir á radio. Moitas grazas.